chamome Merche, son licenciada en capercitoloxía, experta en lobos, non? Estou aquí un pouco por eso, non? Porque me dixeron, va, como este un espectáculo adicado así as mulleres especiais, non? Tiquín, tal, pois podes encontrar unha de anécdota, non? É que non sei como decilo, porque, bueno, que o meu novio lobo. Bueno, para que foi un pouco difícil de comprender ao principio, foi para a miña familia, non? Porque, claro, imaginade, mamá, estou saindo cun lobo. Bueno, que exagerada! Mamá, que é un lobo de verdade? De, bueno, bueno, te pases, era un lobo de verdade. O meu pai ainda se odia que non lle dirixe a palabra. De risa, eh? E coa que sempre se levou moi ben, e coa miña boa. Sempre aí xuntiños, pois tomando café, falando das súas cousas, xogando o parchís. Ah, que te como eu. Ah! Non sei como acabar o conto.